faccio un conto, non so se guarda le novelle, però un conto sì. Non mi stavo pensando lì, non mi scano, perché non sapevo che per dove vai ad arrivare il debate, però hai l'infermità della mitomania già sta catalogata come influenza, no? Che quando una persona mente, sin medios alcances da súa mentira, encima para facer normalmente estes doentes é porque teñen unha situación de baixa autoestima, teñen que mentir para garantizar que a súa imaxe se suba. Eu creo que lle animo a que suba a súa autoestima cos feitos, non cos discursos, cos que incluso como son generalidades poderíamos estar de acordo, pero vostedes xa levan gobernando nesta última etapa, 4 anos, levan gobernando gran parte dos 30 anos que levamos aproximadamente de democracia, e habería que falar algo de onde partimos gracias a esas políticas, non? De onde partimos, xa sin remontarse a tanto, desde a última legislatura, non? Os datos están aí, datos que vostedes non fixo. Vostedes falou de seguir consolidando o rural, de seguir consolidando as políticas pesqueiras, pero os datos é que na última legislatura do señor Núñez Feijó pecharon casi 4.000 explotacións agrarias, a 1.000 por ano casi. Destruíse emprego, houve un envellecemento da poboación, acaban de presentar un plan demográfico como evidencia do problema dramático do rural galego, do envellecemento, da desertización deste rural. Falou de equiparar a calidade de vida do rural co urbano, como pechando oficinas de caixas de aforros, pechando oficinas de correos, pechando escolas. Como se vai equiparar con estas realidades? O sector lácteo ao borde do colapso. Usted pode vir aquí e falarle a quen non seipa, e a quen non coñece a realidade, lle pode contar o que lle acaba de contar, pero a quen coñece a realidade, incluso algún dos seus compañeros que sí me consta que a coñece, non pode vir a contar eses contos. A situación do sector lácteo é unha situación límite. A xente ten bo fondo e ainda ten esperanza de que se cumpre eses compromisos que anunciou o presidente Feijó. Pero hai unha esperanza, non pola situación que viven agora, hai unha esperanza de que se cumplan eses compromisos, de que poidan percibir un precio digno polo seu leite e poder ter futuro. Pero a situación actual é unha situación límite. Os insumos suben, os prezos baixan e todos os elementos que teria que poñer a política siguen sin poñerse. Sigue sin poñerse a ordenación do territorio, sigue sin solucionarse o problema dunha comercialización xusta, sigue sin apoiar as grandes superficies, sigue sin deixando o campo aberto ás distribuidoras. Os gandeiros, xa lle dixen máis dunha ocasión, cumplen cos seus deberes e a política non cumple cos seus deberes. Porque todos os problemas que vostedes tían que ter solucionado neste tempo non os teñen solucionado. Datos de superficie agraria útil que lle permitirían aumentar a base territorial das explotacións e poder competir co exterior en igualdade de condicións, polo menos con outras regións ou outros países nos que os seus gobernos sí que fixeron os deberes, aquí non están feitos, se compiten en desventaxa. Compiten en desventaxa con aquelas zonas ou países onde os gobernos con cartos públicos, cas caixas de aforros, en vez de invertir en Marrocos, en vez de invertir no Mediterráneo, con fixo a caixa de aforros ou caixa nova, invertiron en crear un grupo lácteo propio. Esa é a realidade que temos agora. E nós non queremos que vostedes sean tan incapaces, e que queremos que apostan por ese modelo, por o modelo da desertización do rural. Se vostedes realmente perseguiran os objetivos de facer un mundo rural vivo, que non se desertice, que non embelleza, que os labregos e labregas acaden unhas rendas dignas a través dos precios obtidos por seus alimentos, vostedes están a fracasar. Se vostedes persiguen conseguir un monte ordenado, un monte funcional, onde as políticas de prevención baseadas na plantación de especies caducifolias e frondosas creen unha industria de alto valor engadido e cunha alta xeración de emprego, vostedes están a fracasar. Se vostedes quererían reducir o gasto de extinción de incendios aumentando as políticas de prevención, vostedes están a fracasar. Se alguna vez tiveron a intención de dotar este país dunha ordenación territorial que merece ese nombre, clasificando solos en función da súa aptitude agronómica, facendo respetar os usos do solo nos plans xerais de ordenación municipal,
Facendo respetar os usos do solo frente á invasión do eucalipto, vostedes están a fracasar. O que nós queremos é que non están a fracasar, simplemente que o seu modelo é outro. O seu modelo é outro. Mire, os labregos e labregas e mariñeiros e mariñeiras son os guardiáns que custodian este país en horario permanente. Xestionan o 90% do territorio deste país, mantéñeno vivo, mantéñen vivo o rural, alimentan as persoas e mantéñen parte importante da nosa cultura. Pero, en cambio, son os grandes damnificados das súas políticas e do modelo que vostedes apoian, que é un modelo injusto cos produtores, injusto cos que producen a alimentación de todos os nosos concidadanos. Sempre saen perdendo, tamén saen perdendo con este modelo os consumidores. Xa lle teño dito que a sensación dos labregos actualmente é unha carreira desesperada por tratar de pagar unhas sementes, unhos seguros, un gasoil, unhos fitosanitarios ou veterinarios, medicamentos cada vez máis caros, e non teñen ningún amparo dos que deberían ser os seus representantes. Vostedes en ordenación territorial non foron quen de plasmar un modelo. Sempre parece que estamos empezando, e isto sempre é un continuo empezar, igual que os plans xerais de ordenación municipal. Sempre estamos facendo legislación, sempre estamos empezando de novo. Xa lle dixen, teñen que empezar por cumprir vostedes a lei, vostedes non están cumprindo a legislación actual, a sabendas, vostedes son cómplices da reforestación ilegal de terra, sábeno e non fan nada, non fan nada. Sino, déame algún dato que me desminta. Si digo alguna cuestión que non se acerta, desmíntame. Na Coruña, os servicios jurídicos din que non aplican a lei de montes porque ainda non lles mandaron os criterios para unha lei que está en vigor dende agosto de 2009. Isto que é? De República Bananeira. A mí non me gusta decirlo, porque as repúblicas bananeiras merecen todos os meus respetos. Pero isto é unha república bananeira que non, ni siquiera, vostedes respetan as leis que vostedes promoven. Onde está o papel da Consellería na vixiancia dos planos xerais de ordenación municipal? Onde está a vixiancia da Consellería cando se urbanizan terrenos que teñen aptitude agrícola? Onde están as medidas que vostedes anunciaron fiscais para as terras improductivas? Por ningunes. Vostedes convertiron o Bantegal nun instrumento inútil. Na comercialización tamén fracasaron vostedes, fracasan. Non falou nada de alimentos lácteos. Unha gran xestión do goberno do Partido Popular de alimentos lácteos. Colocaron os amigos ao frente, apartaron a outras cooperativas que sí que tiñan leite, volume, experiencia, mercado, aparcárono por motivos partidarios, por intereses partidarios, xestionando os cartos públicos como se foran cartos propios, cartos particulares, para un proxecto, ademais, que polas súas características xa estaba fracasado de antemán. Fracasado de antemán. E tres anos despois, temos unha situación na que se invertiron 9 millóns de euros de cartos públicos, hai máis de 1000 gandeiros sen cobrar varios meses do leite, e cuns traballadores co seu futuro no aire, cunha incertidumbre enorme co seu futuro. E, ademais, deixan vostedes un duro golpe ao futuro do cooperativismo pola falta de confianza, pola perda de confianza que isto supón no sector. Na lei da cadea, da calidade da cadea agroalimentaria, pois tamén máis do mismo. Vostede falaba de que de futuro de creación de emprego e de riqueza, non dixo como. Falou de incorporar xente moza ao rural, fala de refuxo. Vostede ten a concepción de que unha de as cousas non van, non van ben, e cando vayan mal, xa seguirán do rural. Vostede desmantela continuamente o principal instrumento para que a xente se incorpore ao rural, que é as estruturas para investigación e asesoramento técnico para a xente que se quere incorporar. Quen coñece a situación actual da xente que se quere incorporar a actividade no rural sabe que as iniciativas que saen, saen a pesar da súa política. Vostede está desmantelando todas as oficinas agrarias comarcais, os centros de investigación, explica aquí despois, se quere, que está pasando en Mabegondo, cando a mitad dos investigadores se van aburridos da falta de objetivos, da falta de competencia da Consellería de Medio Rural, da falta de ambición por realizar un traballo digno de investigar, no que tamén é moi necesario para reconvertir as explotacións dependentes dos insumos
en explotacións dependentes do cultivo da terra para remar a dependencia. As cousas non se fan a golpe de foto, a golpe de efecto, nin de foto, nin de roda de prensa. Aquí non vale a propaganda. No sector marítimo, vostede acaba de decir, e aí xa foi máis clara, aposta por un modelo baseado na acuicultura. Non hai máis que ver os orzamentos para ver onde gasta vostede os cartos públicos, e non é na pesca artesanal, na pesca sostible, que é onde crea máis valor engadido, onde se crea máis emprego, e onde nós cremos que temos que incidir para o futuro deste país. Moitas gracias.